Moi bons días, familia! Estou aquí recollendo na miña cociña. Cociña, casa e salón, se me dou conta. Como estamos, Como vai todo? Dime a verdad. Non mintas. Hai alguna por aí que se pon un pouco colorada. Non te poñas colorada, non pasa nada. Tú che preguntando de verdad, como te encontras? Tes ganas de cociñar? Tes ganas de saber a receita hoxe do Estache Bo? Receitón, Aquí hai unha xente que ten que ser do grupo das albóndegas, vale? Ou almóndegas, que din algunha por aquí tamén. Sara di almóndegas sempre. Bueno, nós o que estamos a intentar a facer hoxe é unha receita de albóndegas diferente, pero ti, que és do club da galega e do club das albóndegas, vas a flipar con esta tal. Porque non ten unha salsa, non se vai a guisar, non. Van ir ao forno. E imos facer, ademais, de polo, vale? Non é unha albóndega calquera. Escoita, aquí no Estache Bo facemos unhas cousas que non teñen sentido. Receitós e sempre receitós. Así que bons días e comezamos presentando os nosos ingredientes, que tamén son os importantes, ou non. Mirade, por aquí temos un pouco de polo. Neste caso son coxas, vale? Que teño desosadas. Cun pouco de pel, que ahora quitaremos porque non imos empregala. Xa teñen graxa de abondo esa carne e por eso, pois escollemos un pouco as coxas e non unha peituga, para que queden ben rezumentas estas albóndegas. Vale, un pouco de pan. Temos aquí tamén anchoas. Temos aquí unhas endivas. Acordádevos, por certo, que imos facer como unha especie de ensalada, porque isto é unha ensalada tipo César, con albóndegas de polo. Ollo, un pouco de queixo. Temos allo. Temos tamén por aquí un pouco de limón. Temos mostaza. Temos un chisco, neste caso, de orego. Temos por aquí tamén salsa inglesa, cenoria. Temos ovos, cebola, un chisco de viño, leite e pemento vermello e verde. E veña, moi bons días, Lidia, como estás? Bons días, veamos, mira, bueno, a ti non che pasa porque ti normalmente non lembras os soños, non? Non lembro nunca os soños, é verdad. Pero cando espertas en metade dun pesadelo, cando sona o espertador... Bueno, alguna vez tamén ten pasado, pero quedas sí. Como que non espertas de todo, como que aínda estás aí, sabes? Estou aí. Bueno, escoita, pero eso era algo malo, algo bo? Non... Sí, eu mato xente en sonos. Bueno, non a mato eu. Non a mato eu. Morre xente nos meus sonos. Vale. Morre xente, vale. Pero non a mato eu. Normalmente, bueno, ahora non, escoita. Pero véxome involucrada, despois véxome no compromiso de ver como saio de aquí. O subconsciente é como é. Aquí non hai nada. Mata xente seguro no sono. E seguramente algún son eu. Ainda non soñei contigo. Bueno, vale. Nin para ben, nin para mal. Non quero morrer, por favor. Importante. Non quero morrer. Mirad unha cousa. Ti, unha pregunta, antes de nada. Nos soños tal, eres do club das albóndegas? Nin fu nin fa. Pero ves que non collo. Vai me matar. Un día destes mátame nun sono. Como albóndegas? Vale, xa verás, pois hoxe as albóndegas van a ter unha cousa bastante diferente, porque estábamos a contar que non imos a guisarlas nunha salsa ni nada por o estilo, pero imos facer algo que non solemos facer antes, porque dirá algún, vale, se non as guisa e mete no forno, que se pode tamén facer na tixola, vale? Despois, como quedarán? E como tal? Entón esas verdurillas que lle pon por dentro van quedar medio crúas. Home, pois mira, imos facer un rustrido primeiro que as verduras, e con esas verduras rustridiñas imos facer as albóndigas. E van quedar espectacularmente ben, xa veredes. Eu teño unhas ganas xa de comer. A mí gústame moito as albóndigas, moito. Pero é que miña nai facía unhas con tomate maravillosas. E miña irmá, que máis cativa que a min, ten 4 anos e medio menos que a min, Sandriña, bicos dende aquí, vale? E hai unha cousa que flipaba, porque ela sempre comía menos que a min, pero cando chegaba ás albóndigas, comía 2 ou 3, 4, máis que a min. Non, hoxe teño máis fame, non, amiga. Non tiñas máis fame, Sandriña, o que tiñas é gula, chámase gula das albóndigas, así que é do club das albóndigas, xa cho digo eu. Vale, mirade, un chisquiño de lume para aquí, para esta tixola, para que se empeza a facer pouco a pouco, e imos coller as verduras, nas que non imos empregar moita cousa. O que pasa é que eu teño sempre tanto bo produto, Nos as hortas dan de todo. Vale, déxame ver tal, esa cenoria. Mira, isto para ti, se me pelas a cenoria, eres unha maravilla. Poñemos isto por aquí, así deixote un pouco tal, e vamos ir facendo, co lume pequeno, esta historia, dime. Dame un cunquiño. Un cunquiño pequeno, veña. Douche este para ti, e collo este para mí. Vale, pois sí, o truco hoxe é darlle a esa carne que xa é unha coxa, que xa é de por sí, é bastante, pois, mantecosa,
queda moitísimo mellor pro meu gusto que a peituga. A min directamente gustame máis, vale? A mí tamén. Vou coller esta media cebola que é máis que suficiente. Sí, é moito máis rezumenta, moito tal, claro, ti ri. Gusta a palabra rezumenta, Lidia. Aprendina hoxe. É tal. Moitas veces, aquí, o galego ten unha serie de palabras que son maravillosas, pero eu non as coñezo. Que sempre dicimos mal. Non as coñezo. Claro, a veces decimos moitas cousas mal. E miña boa di cando escoita o programa, di, ai, que ben falades o galego. Digo, como se nota que non sabes falar ben. No, escoita, pois eu vou a romper unha lanza a favor dos que falamos non tan ben o galego a veces. O galego é todo, non? Sí, o rollo é falar, home, porque a xente dantes algunha vez digo algunha palabra rara, como alfábega, e di... Cando debuchaches alfábega, que era? Que era iso? Claro, pois moitas veces pasa eso tamén, déxame quitar esta... Bueno, pero así imos aprendendo. Aprender, bueno, pero eso non quitar, por eso, o de rezumenta é maravilloso. Sí, gústame esa. O de rezumenta é maravilloso. Hai palabras chulas. Vale, mirade, bueno, chulo é todo, o que pasa é que hai que aprendelas. O peor é aprender todo. Mirade, o que estaba a contar, como non teñen salsa, como non teñen todo, metín na miña cachola e digo, e como lle dou a isto que quede ben xugoxiño, que quede ben na súa historia? Vale, e dixen, bueno, pois mira, vou guisar un pouco, facer un rustrido dos de sempre, ben finiño, eso si hoxe, vale? Aquí vamos a tallar un pouco, porque, hombre, os cachiños despois é difícil amalgamar. Inda que se os rustrimos ben e quedan tal, xa verdes que vai ser unha auténtica maravilla. Pois isto vai dar moitísimo sabor á verdura directamente, que moitas veces falamos de por que lle dá sabor, como lle dá sabor, pois, bueno, pois carameliza, un pouco vou baixar lume para que non se me queime. E xa veredes como esta tontería da que podemos facer máis e conxelar, que falamos moitas veces destas cousas, pero eu repito e repito e repito, porque creo que é necesario que empecemos a ter un control na cociña. Mirade, para mí, un cociñeiro que fai moita comida, que pode ser calquer ama de casa ou amo da casa, vale? Calquera. Que está, pois, ca faceta que lle toca cociñar para a familia, para a xente, para o que sexa. Para un restaurante, dame igual. Se non ten orde, non ten absolutamente nada. Porque empezas a estragar cousas que tes na neveira porque xa non pensabas que non tiñas anotado. Porque non conxelas. Porque faz procesos que tiñas que facer a maior escala e como non os faz porque non estás ordeado, pasa que despois volves a facer e picar. Igual que te vas a picar unha ceboliña, ponte a picar un par delas, vale? Ou 4 ou 5. E deixa un pouco de pisto deste que vamos a montar ben pequeniño e finiño para unhas albóndigas un día, para acompañar outra cousa outro día, para facer unha salsa, enriquecer unha crema outro día, dame absolutamente igual, porque isto son bases da cociña. E moitas veces, aquí, algún que se encolle, que non colle tal, empeza a ver o tachebo e veo, pois, 2 semanas seguidas e dase conta rapidamente, de que todo empeza igual na cociña, entre comillas, se non vas a facer unha cousa rara, unha masa e tal, que non é todo, pero un 80% é máis ou menos unha ceboliña, se non é un allo porro, un fiuncho, dame absolutamente igual. É dicir, hai cousas que son matemática pura. Polo tanto, se eses procesos ímolos facendo pouquiño a pouco, moito mellor. Mirade, eu só quero isto. Sabes para que me parece ben isto de botarlle verduras ás albóndegas? Dime. Para 2 casos. O primeiro, falamos ás veces do baby led weaning, que cando os bebés comezan a introducir alimentos sólidos, non? Nese proceso de transición, pois a carne moitas veces pode ser seca, pode ser difícil, sobre todo se aínda non teñen dentes ou non teñen moitos dentes, e que o formato carne picada elles máis doado. Sobre todo si comen cas mans, tamén é fácil de suxeitar. Baby led weaning, por tanto, BLV, BLV, que a xente anda con esa historia. Que pasa? Que podemos aproveitar, hai certas verduras que son difíciles pois para os bebés, xa sexa pola forma de suxeitar ou pola textura, e podemos aproveitar esas verduras para meter por dentro das albóndegas, non? Vale. Tamén intentamos igualmente non camuflar, non é para esconder, sino para aproveitar e meter, por exemplo, verduras como a cebola, que mellor así tal cual é complicado de meter, ou algún outro tipo de verduras así. E tamén para a xente que selectiva comendo, xa persoas adultas que queren introducirse, queren ampliar un pouco, sobre todo co tema das verduras, é importante mesturar os alimentos que custan máis con alimentos que si toleramos ben. Que si toleramos ben, claro. Por eso, meter en pequenas cantidades polo medio das albóndegas podenos axudar a ir familiarizándonos con ese sabor sin que sexa unha experiencia desagradable. Evidentemente ten todo sentido. De feito, hai unha cousa ben importante. Unha das movidas que lle pasaba a miña irmá co pemento e compañía, eu creo que xa se lle foi quitando. Por iso dís agora dos maiores que tamén vanse metendo. Non ten por que ser un rapaz o que quere cambiar os seus hábitos. É maravilloso que con 60, 70 anos digas nunca probei eso, eu quero probalo. Nunca é tarde para nada. Eso é o primeiro. Pero despois, que tamén... Cólleme o viño, por certo, que está ali na esquina. Que así vou mollando tamén un pouquichiño este rustrido. Vale, porque o ir tan pequeniño
vale? E vou ir mollando tamén de vez en cando aí para que se vaya facendo unha boa pochada. Mirade, o que estou a facer eu, ademais, que moitas veces falamos en plan dos rustridos, como che gusta máis ou menos? O tema de acaramelar. Quítalle o sabor, o bravío a prácticamente todo. Non só a cebola, que se lle nota moito máis, é un allo, pero o pemento tamén cambia totalmente o sabor, simplemente cociñando. Por lo tanto, hai moita xente que me di, por exemplo, no salpicón de marisco, mitiquísimo salpicón de marisco. A min pásame o mesmo, encántame a cebola crúa, vale? Encántame nunha ensalada, con ben de vinagres, a leitugas, e tal esa ensalada de toda a vida que che poñen en calquer lado, que na miña aldea en Papucín era maravillosa, ca carne, cun churrasco, e unhas patacas, eu como, increíble. Pero de repente, metes esa mesma cebola crúa, a mesma, que non sexa brava, nin nada, en plan, e non me gusta no salpicón. Quítalle o sabor ao lagostino, a ese peixe sapo que lle botache, esa historia, e de repente non me quero encontrar a cebola nesa elaboración, quero noutra sí. Isto pásame moito con certas cousas, entonces, ao final, moitas veces métomo con vos e digo, sodes uns repugnantes, que eu son moito de dicir, son repugnantes. Nin caso, repugnante tamén son eu. Os gustos son os gustos. O xeito da cociña e das cousas e de saber un pouco como van tal é saber que cousas nos poden vir ben e cales son os nosos gustos. E o máis importante é traballar co que nos gusta a todos, Vale, así que, se nós temos un pouco de teima cas verduras, eu aconsellevos que as pochedes moito, moito, moito. Se non me gusta tal, porque ides cambiar o sabor totalmente. Entón, cando a veces a xente di, non, 10 minutos, mételle 20 minutiños e tiramos millas, porque con eso vai a estar, xa veredes como así. Mirade, isto vai para aquí, e como a min o pemento e a cebola non me custa moito, como se chama, cortala ben, finiña. Pero a cenoria, que podemos facelo con todo, a máis tiñan auga, estes son da horta, están frescos, porque tiñan auga, mira como vai mollando toda a taua. Imos facer ca cenoria algo totalmente diferente, que, mentre seguimos rustrindo eso, é raiala, que tamén é outra técnica, pa xente que estará pensando, se teño que facer eso de picar como estás picando ti, xa non collo unha verdura. Pois non, mira. Ou cunha picadora. Cunha picadora, con tal, ou cunha reladora, que a xente non ten... Aí, metemos despois esa relada pa dentro e tiramos millas tamén. Vale, porque temos que ter a man accesorios que nos faciliten consumir verduras. 100%. Bueno, eu moitas veces meto contigo, métome con vos, co tema das verduras e tal, eu non teño sentido da vida e da cociña sen verduras. Acompaña absolutamente todo. Dá un toque de textura totalmente diferente, depende como as cociñes. A min, de feito, hai moitas como os feixós verdes, estas cosas que me gustan ben crocantes. O brócoli, que a xente está acostumada a comelo así como super papuchado, que non me desencanta, con un pouco de pataque e un oliviña por riba, encántame, non? Pero así cru, aprendín fai 6-7 anos, cando empecé a cociñar un pouco máis en serio, as texturas e andar cas coccións un pouco máis cortas, e gústame moitísimo máis. E aprecias moitísimo máis os sabores. Pero isto é gustos personales, como dicíamos. A Lidia non lle gustan moito as albóndigas. Xa sei eu que as albóndigas do Estachevo hoxe as vai papar. Xa o sei. Dice, non me gustan moito. Non, digo que non é un plato... Xa vos digo que moitas veces di que non lle gusta, pero papa que flipas. Home, sí. Es papa que flipas. Que non sexa o meu plato preferido non quer dicir que non me gusta. Bueno, o prato... A min gustaría saber cal é o teu plato favorito. E a min? A mí tamén me gustaría. Cal é o teu plato favorito? Porque hai que afiar, contigo. Pero desfruto máis a comida pois moi especiada, moi eso xa sei. Sí, exóticos, e tal, que ten un pouco de... Sí, de outras culturas, sabores que me sorprendan. Non son moi tradicional para comer. Pois eu... Bueno, nin para comer, nin para nada, Neso non nos parecemos en nada, Lidia, porque eu cada vez que vou comer un cocido a casa de quen sexa, para min é unha nova sorpresa, é unha nova experiencia. Un cocido, é a mesma cachola e tal, pero un coce dunha maneira, outro coce de outra, outro mete má sopa de primeiro, outro de último, outro fai despois unhas filloas con crema, outro fai unhas filloas con outra lista. A min sempre me sorprende. Eu son de fácil sorprender na cociña, porque son de bo dente, como a ti, e gústame tamén moitas especies, pero non preciso, de verdad, que sexan así cousas moi diferentes. Eu, nese caso, fago cousas porque a xente quero que empeza a cociñar e que bote en riba a cociña, pero pouco preciso eu. Mirade, aquí, agora, ese viño todo, subimos un chusquichiño ese lume para que empece a rustrirse pouco e o noso cometido é que abrande moito a verdura para que despois este no medio tal e para que os rapaces co BLVs tamén a podan comer, vale? Isto deixo por aquí e o que fago é coller estas coxas das que falábamos fai un momento, vale? A coxa é unha carne
vale, que está por riba dese xamonciño de polo, do muslo. É unha auténtica maravilla, aquí imos quitar a pel que vou deixar aí. Por qué? Porque este tema fai que as nosas albóndigas, que se podrían facer con outra carne perfectamente, vayan quedar espectacularmente ben. E ímolas picar, que moitas veces, e como tal, aí, sabes que agora mesmo ten que ter algo que ver non cas alerxias ni con tal, pero é algo de sanidade, que non che deixa moitas veces agora en algunha carnicería, que a veces falamos, picar a carne que ti queres. Porque non poden empregar unha máquina cunha carne con outra e con tal. Está pasando xa en algún supermercado. Claro, mellor se non teñen infraestructura suficiente ou se non teñen máquinas separadas, pois non se pode establecer. A min pásame ca de polo directamente. Outro día fui un ca de polo e díxome que a de polo non me arreglaba, que tiña que estaba nunha bandexa e que me poñía noutro lado, Ademais, a de polo é fácil que este contaminada por Campylobacter, por exemplo, non? É un tipo de carne... Outro nome pa dentro, Campylobacter. É un tipo de carne que hai que ter moito cuidado a nivel de limpar a superficie, esas máquinas que se empregan. Pois vai por aí o tema. Non, díxome que era rollo que obrigaban, que non lle deixaban, é dicir, non era por ti por ser guapo, non era por eso. A non ser que teñas unha infraestructura que teñas máquinas replicadas, pero para iso, claro, non se ten... A ver, tiñan a máquina, a ver se tiñan a máquina, Dios mío, tiñan bandexas xa preparadas con carne de polo picada. Pero a mí non me gusta moito coller as bandexas, a min, estos son cousas que tal, valen, é comida, vale? Como digo sempre, cuidado con eso. Esto xa verades, por certo, unha cousa que me gusta. Ti igual xa o biches algunha vez, que che gusta comer por aí, pero ti biches algunha vez sitios onde isto tosta no tanto que queda como unha codia, totalmente dura, crocante, e podes facer hasta unha sal ou un aderezo de codia ou de pel, neste caso, de polo. Flipades, O que inventa a xente, o que baralla, claro. Están vendo nos tachebo todos os días e din, teño que ir para diante tamén, Mirade, agora, cachiños, imos cortar así, porque isto, na nosa picadora, ora vai facer unha chea de carne, vale, para que nos queden albóndigas, que tamén podemos conxelar. Outra cousa que temos que dicir, que tamén podemos conxelar. Mirade, vou darlle unha volta tamén ao rustrido, vou cortando cachos pequenos para poder agora facer toda esta historia, limpo este pouquiño e xa veredes que cousa tan maravillosa e sinxela de facer. Que despois, claro, que na carnicería non che queren facer a historia. Tranquilo, non pasa nada. Viña, vamos a limpar un momentiño isto, tranquilamente. Facemos unha cousa tal que así, doulle unha lavadiña rápida e unha remexida tamén a esta tixola. Mirade, mirade. Mirade que contamos 4 contos aquí no Tachebó, falamos un chisco con vos e temos prácticamente a receita feita, Ese pochadiño, aí, no seu sitio, chisco máis de sal, veña, un pequeniño toque de pimenta. Aí che vai a bailar. Mirade, isto, así. Facemos un pouco así. Agora, eso é. Por favore, perfecto. E collemos a picadora, vale? Mirade, este diaño noso que tan ben nos fai na cociña, que falábamos fai un momento que se non tes un relador tes unha picadora, picadoras que hai de todos os sentidos, máis grandes, máis pequenas, para familias numerosas, para un só. E xa as vin que xa contei sí, como... de manivela, maravillosas tamén de manivela. Isto non ten nada, vale? Non ten absolutamente nada. Poñemos polo por aquí. Imos colocando cachiños, non enchemos nunca, este tipo de cousas é mellor ir aos poucos, vale? Con un pouco de carne así, en 2, 3 veces, dame absolutamente igual, imos facendo nesta historia, tede cuidado con eso é, mirade, e facemos isto. Cousa tan xinxela como isto. E vai pa dentro. Ti, vai sempre ao revés, Acordade que canto máis piquedes, máis fácil nas albóndigas, como moitas veces decimos para unha boloñesa, para unha historia, pequeniño, para isto, pequeniño, aínda máis. E mirade como queda. Unha masilla. Polo tanto, o que imos facendo é botando na nosa carne aquí, imos collendo pouco a pouco. Cuidado por favor, cas coitelas, que isto é unha cousa importante, que cortan, Pois se fan eso. E nada, deixademe aquí, apañando nesta historia, picando un poquinho nesas coxas e dentro de un anaquiño, nun chiscrichasqui con ese sofrito, con ese rustrido ben feito e con esta carne xa picadiña, seguimos ca receita, cas albóndigas e con todo. Chiscrichasqui! E estamos aquí. E aquí estamos, Listiño xa, fora.
rustrido, ben rustrido. Que vos dixen antes? Unha das cousas máis importantes, vou coller a lingua que esta apaña ainda mellor. Gustaba a madeira, moitísimo, pero apañar apaña mellor isto. Vale, teño por aquí a carne picada. E teño o rustrido, perfectamente rustrido, que é unha cousa importante, e ben sequiño. Non podemos aportar moitísima auga a unhas albóndigas porque despois non hai Dios que as volé, vale? É importante. Así que facemos isto, vale? En quente non pasa nada, é pouca cantidade, non lle vai facer absolutamente nada a albóndiga. E aí estamos, mirade, mirade. Tranquilamente, poñemos aí, limpamos todo, deixo isto por aquí. E agora, un chisco de sal, vale? Para irse apañando e metendo todo. Chisco de sal, que esa carne non ten ningún. Que falaba antes do baby led weaning das albóndegas, e facemos baby led weaning aos bebés, especialmente menores dun ano, sen sal. Poderíamos conxelar sin sal, e despois o resto da familia botella sal que queira. Esa é unha cousa que eu tamén moitas veces miro e tal. Hai importantísimo, pero importantísimo, que saber que na casa, eu moitas veces decía, pero como sabe tanta información? Creo que unha nai e un pai, cando se fan nai e pai, non veñen cun manual, hai que aprendelo. Pero abren os ollos e saben de todo. O da sal, eu as nais de agora, que moitas veces, rapazada da agora. As nais millennials. Sí, a rapazada de agora está informadísima, ten libros, vas a casa dos meus amigos e tal, teñen libros de páginas de psicólogos, hai moitísima información, e a xente non ten fillos por ter. No meu ambiente, vale, hai de todo na miña vida. Eu vexo eso tamén. Na miña vida, eu flipo. Somos unha xeración moito máis informada. Pero preocupada. Máis consciente. Preocupada, Cando falo desto, fago preocupada. A miña irmá, dende aquí, dígoche unha cousa. Estás facendo increíblemente ben. Flipo, cada cousa. Non, porque isto tal, porque isto... Pero canta información. Parece un pouco ti. Ten nomes raros. Chupiri chapo. Pero de que falas? Sabes que pasa? Que os bebés menores dun ano teñen os riles aínda inmaduros, o sal podería ser un problema, pero despois tamén presenta outros problemas, que é que habituamos o padal a un sabor moi salgado. Claro, que non ten sentido, pero, escoita, o meu sobriño come como un animal, non hai sal, nin hai nada, e come, gusta, e así que non hai historias rarísimas aí, nin hai nada. Mirade, aquí agora, o único que temos que facer é dar un pouco a amalgamada desta. A amiga, a podia da amiga, estaba ventar isto cas maus, tío. Isto é moito mellor que as maus. Non me digades. Que lle pasa a isto? Ten a amiguiña remollada en leite, que xa o fixen antes, que se me esquecera. E agora temos xa sal, pementa, esas historias con ese polo, vale? É un pouco dese rustrido que é unha auténtica maravilla. Se ten e precisamos, por algunha casualidade, botarlle un pouco de pan relado, algunha fariña de amendo, algunha historia para amalgamar máis, facémolo, vale? Pero polo de agora, eu vou deixar, e hai que facer sempre, darlle un pouco de repouso ás masas, vale? Das albóndegas e calquer cousa, porque agora ten que hidratarse todo, ten que poñerse, e se vemos que está moi blandiña, tal, mira, isto voulo quitar, que ábreme aí, porfa, que é os temas dos tendós. Mirade, isto, facemos así, chímpamo para un lado, que vou lavar as maus, e vou facer unha historia antes de nada, para darlle un repouso de 15 minutos, porque a miña receita xa teño máis ou menos feita, vale? Por qué? Porque non me queda máis que enfornar, que teño que agora encender o forno, e facer unha cousa ben chula, ben maravillosa, mirade, co pan. Pélame un allo, vale? Pélame un allo porque vou facer unha cousa. Vou encender o forno xa e ides ver unha historia que é unha auténtica maravilla. Moitas veces, cando facemos carochos, porque isto vai para unha ensalada, vale? Cando facemos carochos, dicimos, e como facemos esos carochos? Como vai a ir? Espera, deixame calor convencional para aquí. Como vai a ir isto? Vale, pois vai dunha maneira ben xinxela. Oxo carocho, nen ervas, nin tal, un pouquichiño de aceite, e antes de cortalos cun coitelo de serra, miro que lle vou facer. Isto bichilo, isto é moi... Unhas frejas, non? Unhas frejiñas. Simplemente, vou relalo así. Simplemente isto. Vale, mira, un pouco por un lado e polo outro, todos, vale? E o que fago é darlle un tocazo a allo que lle vai dar outro tocazo a esta ensalada que vai meter medo. Mira que son detalliños, tonterías, isto é como relar prácticamente, e vai desaparecendo ese alliño. Outro emprego, por exemplo, para unha mayonesa que teño que facer. Así que, mirade, quédome aquí facendo carochiños
tan fáciles como case sempre, a veces facemos cas maus, outras veces así, pois mira, esta vez van a ser pequeniños e bonitos, vale? Porque son un pouco como decoración e toque crocante, así que deixame aquí, acabando nestes carochos, en un segundo, cando esa masa este perfectamente posta, estamos boleando e acabando nunha mayonesa, rapidamente, chisquilichasqui, e estamos aquí. Pois veña, que cousas tan adorables, por Dios, mirade, aí e aquí. Facemos, neste caso, albóndigas como de bocadiño, vale? Porque creo que para a ensalada e para facer estas cousas que creo que é o mellor. Despois é unha cousa ben importante, botelle un chisco de aceite os carochos, que tamén levan así ese pouquiño de todo que cando os fritimos chupan moito máis aceite, chupan moitísimo máis. Por lo tanto, co forno aceso, se me colles ti os carochos, eres unha maravilla. Imos hasta ali, veña. Sí, claro. David, acompáñanos. E vai todo para o forno. Os carochos van en riba. Por que imos facer esta historia? Porque así, dentro de 15 minutos, sacamos os carochos, pon aí arriba, sen problema ningún. Eso é. E nos estes aquí en baixo. E cerramos maravillosamente. E dentro de máis ou menos 15 minutos, sacamos os carochos e deixamos 5 minutiños máis ou 10, depende do forno, para esas albóndegas e que se acaben de facer tamén un pouco por riba. Todo maravilla. Mirade que unha cousa tan xixalo como iso. E agora, o que facemos é cambiar de aceite. Mirade, imos bulir rapidamente porque aquí non queda nada. Se sabemos que as endivias son maravillosas, normalmente a nosa, como se chama? Ensalada César leva leituga romana. Pero nós, neste caso, imos facer unha mayonesa ben chula. Xa vered, colleme o allo e pélamo, por favor. Ben chula, facendo o seguinte. Mirade, un chisco aquí de aceite de oliva suave. Esas anchoas, vai levar 3 ou 4. Imos facer unha cousa tal que así. Veña, suficiente. Ok, vou coller ese allo. Mirade, o que estamos a facer. Quítame, rómpeme ese limón, porfa. Oye, deixemo aquí, xa rompo. Home, ti entendes, non, xa verás. Tamén valería. Mira, isto vai para aquí. Non vai levar sal, un toque de salazón importante, vale? Imos facer un corte así, que isto moitas veces non sabemos facer, pero esta parte do limón ten moitísimo ácido, vale? Mirade canto cae por aí, que maravilloso cando facemos o corte, e así temos todo feito. Collemos, mirade, un pouquichiño de queixo, collemo queixo, isto é importantísimo. E colleme tamén todas as historias, esas todos, un pouco de ourego, un pouco tal. Aquí, isto é... Mira, un chisco tamén, por eso digo que non vai levar sal. Ten un pouco desto, un pouco do outro, un pouco do máis alá. E aquí o temos. As anchoas teñen moitísimo sal, vale, unha cousa en salazón. Un pouquichiño de ourego, isto é marca da casa, vale? Un pouco desa salsa inglesa, veña, eso por aí, moitas grazas. E un chisco desto. Para que? Que é unha mostaza. Para que? Para que agora... Vale, o único que teñamos que facer é emulsionar e lavar as nosas endivias, as nosas folliñas cun chisco desta mayonesa. Que vai emulsionar e vai ter un saborazo que flipades. Mirade xa como está esta masa e esta emulsión. Deixademe aquí 2 minutos máis. Poño todo no seu sitio, esperamos por aquelo e a zapá. Hoxe cociñamos ensalada con albóndegas de polo. Comezamos picando a cebola para rustrir cun chisco de aceite e de seguido incorporar os pementos, a cenoria relada e un pouco de viño branco, cociñando o conxunto ata que estea ben rustrido. Agora nun cunco engadimos as coxas salpementadas pasadas previamente pola picadora, xunto co rustrido, miolo hidratado cun chisco de leite e ovo mesturando todos os ingredientes. Por outra banda, collemos as rebandas de pan para untar cun dente de allo e un chisco de aceite, facendo uns carochos e enfornando xunto coas albóndegas que boleamos despois dun repouso de 30 minutos. Por último, só queda facer unha mayonesa cun ovo, un dente de allo, aceite, anchoas, zume de limón, queixo relado, mostaza, ourego e salsa inglesa para untar as endivias empratando coas albóndegas e a papar! Veña, home, veña, que aquí no está chevo facemos ensaladas de albóndegas. Albóndegas de polo, que fixemos no forno e mira que cuquiñas. Si que é certo que van collendo tostados por unhas caras diferentes que se foran unha tixola ou guisadas, pero están espectaculares. E se te pos unha salsa César, pero do está chevo, e unhas endivias por aí, tes a ensalada de albóndegas do está chevo. Auriño!